6:51 minutos, imos abrir agora un melón que se pon moi de actualidade, sobre todo durante o verán. As normas non escritas de bo comportamento que todos deberíamos seguir para ter unha boa convivencia nas nosas praias. Refírome, por exemplo, a canto espacio hai que deixar entre a nosa toalla e a toalla do veciño, ou se está ben reservar espazo na praia poñendo o noso parasol a primeira hora da mañá, aínda que non aparezamos ata a mediodía. E como estas, hai outras moitas normas, pero hai unha en concreto que está a xerar polémica na praia de Samil, non, Fátima? Pois sí, compañeros, seguro que é unha imaxe que teñen máis que interiorizado. Eses merendeiros públicos nos que hai toallas, que hai cadeiras de praia, que hai neveiras, pero ninguén que este a comer neses momentos. Falolle desas reservas como fantasmas. Pois ben, son actitudes que non conlevan multa, pero que sen dúbida non favorecen para nada a convivencia nos nosos areais. Así que nós o que quixemos saber hoxe é como levan isto os galegos e as galegas, estes veciños incómodos nas praias. E isto foi o que nos contaron. Datas de agosto nas que as praias están a rebulir de xente, pode haber comportamentos incívicos que molesten, como por exemplo... A veces botanche agua, cando non queres mollarte. Aquí, como está a ser cálido do campo de fútbol, às vezes a bola vem para cá. Outras veces area, poden che caer uns grauinhos de area, pero non pasa nada. Que fumen ao lado meu. Nada, a verdade que nada máis, que xogan así que me da igual que se divirten. Hai xente que baixan aos cans á playa, que saben que non se poden beixar. Bueno, el año pasado he venido y por la noche he visto a una pareja hacer el amor en la playa, ¿eh? Sí, sí. E ti cando ves aparecer así un grupo de xente na praia, tipo que veñen 14, 15, que pensas? Aí os veñen. Hai sitio para todos, home, cabemos todos. Cal é a distancia de seguridade entre toalla e toalla? Depende de cuánta gente haya, ¿eh? Intentemos no dar e estar lo máis separado posible. Esta é a toalla, vamos a calcular a distancia a outra. 2 metros 30 centímetros. Sí, buena distancia, la verdad. Medida, buena distancia. Aprobado. Venga, xente, aquí non hai civismo ningún, Somos o Departamento de Queixas da Praia por comportamentos incívicos. Algo que reportar? Somos incívicos nós. E logo ainda traen pola mañá os casa a cagar e moitas máis cousas. Cállate un pouco, hombre. Porque é maravilloso. Porto Novo es Porto Novo, cariño. Esto sí que molesta. As parellas que se poñan a discutir na praia a grito pelado. Ahí está. Termina mi libertad cuando empieza la tuya. Que están haciendo estos castillitos que es para los niños. Eso está moi ben. Pero luego después allí más adelante vienen los padres que hacen unos agujeros así que va una persona mayor, cae ahí y rompe una pierna y a quién le reclamas. Estamos a tope de fochancas, non facer máis nas praias. Que tomen nota. Y capa no funcionamos, capa nos dimos la mano, capa nos fuimos temprano y queremos quedarnos más. Hai xente que lle molesta moito que lle fumen ao lado, pero fumar está prohibido nas praias, non? No, non está prohibido. É unha campaña para concienciar a xente, pero non está prohibido. O que a xente fai é beber alcohol na praia, que non se pode. Hai xente que pon musicote aí a todo tren. Solen ser máis os rapaces, a xuventude. Si que é verdade que non sole pasar moito, pero a xente ven a queixarse, xa damoslle un toque. Ai, que agustiño. Vou poñer un temazo. Ella le gusta la gasolina. Ahora sí. Dame más gasolina. Le encanta la gasolina. Que a praia fora de todos, tranquilos. Jesús, xa paro.